Pierde esos 2 aviones con el cierre de la base, se reduce la capacidad un 80% y Vigo también perderá los vuelos de Ryanair a partir de enero de 2026. Chegou o momento. Ryanair pechou a súa base en Galicia. A guerra con AENA deixa malferidos os aeroportos galegos, especialmente o de Santiago. A compañía irlandesa pechou a súa base no Rosalía de Castro e abandonará Vigo en ano novo. A marcha de Ryanair dificulta a xa de por sí complicada misión de voar desde esta esquina do Atlántico. Indudablemente isto é un duro golpe para os galegos, un maltrato hacia o sector turístico de Galicia que nos deixa en clara desventaxa con outras comunidades. Eu penso que a marcha de Ryanair é unha mala noticia para Galicia, non? Ryanair, a compañía que democratizou as viaxes en avión, deixa as súas operacións en Galicia baixo mínimos. A razón, polo menos oficial, é a suba de taxas que a AENA pretende aplicar o vindeiro ano, un incremento dun 6,5% despois de 10 anos conxeladas. Non creo que sea un problema de tasas, sino máis un problema de rentabilidade das compañías, non? E aí, bueno, temos que intentar entre todos buscar o mellor acomodo para que as compañías poden chegar a Galicia eficaz e eficientemente, non? Mais alá de acertar no verdadeiro motivo, o único claro é que perde Galicia, perden os pasaxeiros e perden os traballadores. A decisión de Ryanair afecta un 100 de postos de traballo, elimina 8 rutas e reduce outras 4 do total de 5 que manterá no país. Sen conexións directas, saír de Galicia será aínda máis caro, levará máis tempo ou directamente será imposible. Vai a ser moi difícil sair de Galicia, van a subir os precios das demais compañías, posto que a demanda vai a ser moi alta, xa está sendo moi alto ahora o precio dos billetes que temos na nosa comunidade. Nos están quitando a todas as ciudades un pouco máis pequeñas, quitan Madrid, Barcelona y Málaga y te quitan todo. Y claro, desde el cambio ya no va a haber manera, va a ser coger bus o tren, más los precios que sean, más las horas que sean, que será igual el triple, el cuádruple. Ryanair insiste na súa demanda das taxas, AENA contraataca. Dous bandos que se mostran a sí mesmos como os bos desta trama, pero hai que buscar unha solución, con Ryanair ou sen ela, mediar na guerra entre a aeroliña e AENA ou apostar por outras alternativas. Los aeropuertos regionales solo pueden crecer si AENA reduce esas tasas para estimular la demanda. Es imprescindible que se eliminen todos estos aumentos de tasas. A través del Gobierno de España, los gobiernos autonómicos, las diputaciones, los ayuntamientos o una empresa como AENA, cuyo 51% también es de los contribuyentes españoles, subvencionen la actividad de Ryanair. Indudablemente a AENA ten a sartén polo mango, quen de solucionar este problema e quen de volver a traer aerolíneas a Galicia. Pode intentar a AENA pues, buscar que outras compañías pues, fagan esos traxetos, etc. Pero realmente, bueno, pues, non será o mesmo, non? Mentres Ryanair marcha de Galicia, aumenta a súa presenza no Porto. O aeroporto Sacarneiro congregaba case 16 millóns de pasaxeiros o pasado ano. Entre as 3 terminais galegas non alcanzaron os 6 millóns. O aeroporto do país veciño será de novo a alternativa. E así será, mentres os 3 galegos non deseñen un plan conxunto que cada vez reclaman máis voces. Eu penso que se traballamos con sentidiño, como decimos aquí en Galicia, creo que as cousas se solucionarán. Os localismos que temos dentro dos 3 concellos dos aeroportos galegos tamén fan que non exista unha coordinación aeroportuaria. Que ter frecuencias, temos que ter complementariedade, temos que ter un aeroporto máis ou menos internacional desde Galicia e non que teñamos que utilizar o aeroporto Sacarneiro como aeroporto internacional, non? Mentres non chega unha solución definitiva, téntase atraer novas rutas. Santiago estreará o próximo verán unha conexión directa con Nova York. Quen sabe se unha excepción ou o preludio de tempos mellores para as terminais galegas.